Pois con outro derbi que se disputaba nesta xornada que tamén viamos onte en directo aquí na TVG2 entre dous equipos lusitos chamados, bueno, pois a intentar fuxir do perigo antes posible, non? O Boiro logrou o seu primeiro triunfo como local. Bueno, eu creo que por potencial o Boiro presúmese, eu creo que estou convencido que vai ser así, pois a día de hoxe parecía que tiña que ter mellor plantel que os Somozas. Os Somozas ten un mérito terrible, Stili ten un mérito pero tremendo porque outra vez encontrase con un equipo prácticamente novo e ayer a min causoume unha gratísima impresión. Ayer parecía que estaban pois os papéis cambiados. Ayer o Boiro apertechaba atrás sin ninguna posesión. Os Somozas xogou moi ben, sobre todo fixo unha segunda parte impresionante, pero o resultado 2-0. E como no caso do derbi entre o Pontevedra e o Racing, aquí tamén houbo polémica porque esta é a xogada do primeiro gol do Boiro, quen sabe se ese balón entra. Eu despois de velo moitas veces, ollo que nesta xogada eu sí que entendo que un asistente se equivoque ou acerte, porque iso é, vamos, decidir aí en milésimas de segundo. A ver cando implanta o ollo del con tamén no... Se non o sabemos nos con seguridade, despois de velo tantas veces, aquí sí que lle damos ao asistente o beneficio de dúbida, quitáis era que mellor estaba situado. A mí sí que me dá a impresión de que entra o balón, pero non o podes asegurar. É complicado. A min, se eu son línea, dou gol. Sí, así tal como se viu. Pero recoñezo que é complicado. O razonamento que fago é que a pelota bota sobre a liña cara adentro e aínda prosegue entrando. Hai que lembrar que ten que entrar totalmente o balón, ese é o que hai que ter en conta. Bueno, despois o Boiro conseguía o segundo tanto, quizáis aí nunha situación xustiña, pero para min en liña de Jorge Cano, pero bueno, tamén unha desas decisións que podes entender que poda tomar un asistente nun sentido ou noutro, e con ese 2-0 afrontou o Boiro o resto do segundo tempo. Os Somozas, lóxicamente, presionou, tivo oportunidades ao final, e incluso marcou por medio de Amaro, pero non pasou de aí a cousa, e o Boiro terminou gañando. Temos aí eses dous equipos, Rocío, por aí abaixo, acabarán saindo, sí, non? Sí. Imos ser optimistas. Sí, eu creo que sí, calquera deles, como comentaba tamén Luisito, puiden ver un rato do partido e gustoume moito o equipo de Stili, como ordenado que estaba, sobre todo, e, bueno, na súa casa ten que facerse forte. Estamos a ver eses acosos dos Somozas nesta recta final ante un Boiro que hai que lembrar que perdera os tres primeiros partidos disputados en Barraña. Tiña esta asignatura pendente, non? Por certo, afortunadamente xogou Rubén Rivera, non? Despois do neumotoras que tivo a pasada xornada, ou non chegou a xogar neste partido? Non creo que ten para 15 días. Non, ten para 15 días, non? O punto foi por efectivamente, sí. A ver, ao final o resultado é o que non, pero sí que é verdad que Stili ten que estar contento da segunda parte que fixo o equipo, porque con un equipo replegado como estaba Boiro foi capaz de encontrar os huecos para profundizar. O problema é que el ten que estar contento, porque eu sei que está, pero está disgustado porque ese mesmo partido pois o fixo tamén en Izarra e tamén perdeu. É doloroso, pero evidentemente as sensacións que ten os Somozas pois son moi positivas. Xogando así sempre vas ter máis posibilidades de gañar que de perder. Sí, ademais, cando un perde e cando menos xogou ben, sempre lle queda iso. Bueno, vamos a escoitar as reaccións ao final do partido. Un partido moi difícil, pero hoxe o único que nos valía era darlle unha alegría a nosa afección, o único que nos valía era gañar, unha vez por todas aquí en Barraña. Entonces, bueno, ás veces seguro que xogáramos mellor, pero non sacamos nada, e sin máis roses, sin facer un partido brillantísimo, pois, bueno, sacamos 3 puntos que necesitamos. Bueno, voume ca sensación de que puidamos haber feito bastante máis, e que sobre todo nos segundos 45 minutos estábamos un peldaño por encima do Boiro. Step up your game to make it to the top, so go. Got a little competition now, you're gonna find out how to cope with it.